buenos días a todos y a todas. A verdade é que este debate parlamentar, señor Rodas, podría estar presidido por unha magnífica obra dun artista plástico galego, de Daniel Caxigueiro, que adica xustamente a todas as catástrofes marítimas no noso país e, sobre todo, as consecuencias desas catástrofes marítimas no noso mar, na nosa contorna e, sobre todo, pois, nesa catástrofe última que foi exactamente o Prestige. Esa obra é impresionante e ocupa casi un muro de cemento pois, nas paredes dos museos nas que se ten exposto. Non? A verdade é que sí que sería bom que Daniel Caxigueiro con esa obra hoxe tamén presidira este ciclo e puxera un pouco de luz a temática que profundamente deberíamos de tratar nesta Cámara. Señor Rodas, tamén adiantamos dende a Alternativa Galega de Esquerda que imos a votar favorablemente a esta iniciativa e que imos a votala non por argucias ou formulacións técnico-xurídicas que poderíamos darlas, non se trata de facer un debate xurídico aquí, insisto, aínda que se podía dar dunha lectura non restricta da moribunda Constitución Española, senón que imos a apoiar esta iniciativa por razóns estrictamente políticas e por razóns, ademais, de adecuación do que debe ser o conxunto do Estado. E ímolo a facer, sobre todo, nun intre no que, se algo podríamos pôr en común, é que o Estado das autonomías non existe, está completamente agotado, non existe, estamos diante dun proceso destituinte, por moito que os partidos do réxime se neguen a reconhecer esa realidade. E o que é moito, moito menor todavía é, insisto, esa pretendida existencia do debate das autonomías. Por tanto, vaya por diante que hai razóns de abondo para fundamentar e permitir o traspaso das competencias que se están a pedir, que reclaman dende o Bloque Nacionalista Galego. Si é certo, quero lembrar que esta iniciativa foi debatida, como xa se adiantou, no Congreso dos Deputados o 28 de outubro deste ano, pero esta mesma iniciativa foi debatida nesta Cámara tamén con anticipación e a verdade que causa certo rubor ler as intervencións de algúns partidos, dos partidos mayoritarios na Cámara dos Deputados, sobre todo pola restrita concepción que teñen da democracia. Din como argumentario para negar a posibilidade de votar esta transferencia, sinalan dende o Partido Popular no Congreso dos Deputados, pero tamén dende o Partido Socialista, sinalan que non houbo ningún grupo político alén do Bloque Nacionalista Galego na propia Cámara na que nos ubicamos que apoyase esta iniciativa. Ben, agora van a ter a ocasión de que vamos a ser tres grupos políticos os que vamos a apoyar esta iniciativa, pero non é cuestión do quantum de grupos políticos que apoyan ou respaldan esta iniciativa do Bloque. É cuestión de que hai un debate fondo no noso país que ven avalado por centos de asociacións e, sobre todo, por milleiros e milleiros de galegos e galegas que, sobre todo, despois da catástrofe do Prestige, berraron efectivamente nunca máis, pero ademais dixeron alto e claro que unha das condicións sine qua non para poder evitar catástrofes como a que estamos a tratar no día de hoxe e o tema de fondo que se está a tratar nesta petición de transferencias de competencias justamente é que residan no noso país, que residan na nosa nación para poder nos planificar e definir a nosa actuación respecto de algo tan elemental e importante como é o salvamento marítimo. Teñen a verdade eses dous partidos unha concepción bastante estrana do que é a democracia, insisto, alén da propia formalidade, porque tamén poderíamos leer non só as conclusións ou as peticións do que pide o nunca máis, senón tamén poderíamos ler as conclusións da subcomisión creada ad hoc respecto do Prestige, na que tamén, como coñecen os representantes nesta Cámara, se instaba a petición desta transferencia a nosa nación, cousa que non, insistimos, que non se produciu. Vai tamén por diante a nosa solidaridade con todas as xentes do mar e tamén a solidaridade coas persoas afectadas no Safrán. É un drama máis
no noso país. Pero tamén vai por diante que estamos, que vivimos nun país, nesa costa fisterrá, na que efectivamente transitan o ano, o longo do ano, 45.000 buques como media, non é nada pequeno, nos que unha media de 14.000 transportan mercadurías altamente perigosas. E certo verdade é que non temos un diseño de salvamento marítimo adecuado para atacar ou previr o que ten acontecido respecto de sinistros gravísimos no noso país. Vaya por diante que o que latexa no fondo desta iniciativa, além da, transferencia de competencias e, por tanto, dunha defensa do autogoverno galego para poder nos planificar a nosa actuación, vaya por diante que combatimos o modelo de privatización que, de maneira suicida, planifica a Xunta de Galicia nas mans do Partido Popular. Un modelo de privatización que precariza servicios e que, ademais, mesmo nos coloca en situacións de risco, porque todas as medidas legislativas que se adoptan polo Partido Popular, podo falar do Real Decreto 963/2013, no que se reduce o número de tripulacións mínimas, pero tamén no que se rebaixan as titulacións das tripulacións van no camiño unha senda contraria do que debe ser unha boa prestación do servicio público. O que están a facer dende os distintos gobernos, o Goberno Central do Partido Popular e o Goberno Suicida de Alberto Núñez Feijóo, é xustamente propiciar que causen sinistros como os que estamos a vivir, porque a precarización ou a privatización de servicios como que estamos o que acontece no día de hoxe no noso país, sin lugar a dúbidas, é un camiño directo ao que estamos vivindo en estes días. Por non falar tamén da política de recortes do Partido Popular, que sin dúbida incide na deficiente planificación dun servicio fundamental. Compartimos, señor Rodas, é unha indecencia que Remolcanosa poda prestar e compatibilizar as súas actividades públicas e privadas. Unha indecencia. E algún día, o gallá non seña así, veremos a catástrofe ou as consecuencias desta medida. Nun país normal, sin lugar a dúbidas, isto non se permitiría. É certo que nun país normal o que é evidente é que o salvamento marítimo e que as emerxencias non estarían a merced do negocio privado como acontece na actualidade no noso país. Tamén é certo que estamos nun debate triste para Galicia, além de todas aquelas proclamas do señor Alberto Núñez Feijóo cando gobernaba o bipartito que fixo historia no noso país, nunca, nunca acadou ningunha competencia máis para Galicia. Non solamente non cumpliu coa súa promesa, senón que todo aquilo que nos dicía de que iba a pelexar no Congreso dos Deputados para permitir que tivéramos, por exemplo, a competencia en na razón de meteoroloxía, pero tamén as competencias no que atinxe a AP9 ou no que atinxe o que hoxe estamos a falar, sen lugar a dúbidas, como é coñecido, nada de nada. Por tanto, o señor Feijóo e a súa equipa de goberno traballan xustamente para ese aspecto de centralidade, de centralismo rancio e casposo no que está inmerso as dinámicas do Partido Popular. De tal xeito que nos atopamos nunha situación terrible, na de que hai un risco permanente de accidente marítimo nas nosas costas. Hai unha inacción por parte da Xunta de Galicia. Eles sustentan que son as razóns de cooperación administrativa a que permiten planificar mellor o servicio. Nos atacamos esta definición porque sabemos que é incerto. E non queremos, sin lugar a dúbidas, incorporarnos no debate técnico-xurídico porque non é relevante e non é necesario. Xa está resolto, é cuestión de vontade política, como é cuestión unha interpretación da democracia. O argumentario que se deu en Madrid é que tan solo o Bloque Nacionalista Galego apoiaba esta iniciativa. Agora xa imos ser tres grupos políticos os que apoiemos esta iniciativa, como por certo xa fixeron outros grupos no Congreso na Cámara. Pero, insisto, teñen que explicar vostedes por que no día de hoxe se negan a unha evidencia e por que no día de hoxe
siguen unha política suicida de recortes, de privatizacións, de favorecer, en definitiva, as catástrofes marítimas no noso país. E tamén explíquenle aos galegos e as galegas por que siguen atacando o noso autogoverno, por que non pelean para que o que prometeron na campaña electoral se cumpla e aquilo que dicía Feijó de pelear para obter novas competencias señan reais. Nesta cuestión, no salvamento marítimo, sin lugar a dúbidas, merecería, creemos, dende a Alternativa Galega, a pena. Nada máis e moitas gracias.